Que 3000 demos te eleven y otros te carguen contigo. Por facerme tanto dano, por xogar tanto conmigo. Por facerme tanto dano, por xogar tanto conmigo. Ainda vayas que non volvas desaparecido sellas. Ainda vayas que non volvas desaparecido sellas. De noite parten as pernas, pola mañan te arrabeas, pola mañan te arrabeas. Tanto dano me fixeches, mais non queda por facer e agora vas a pagalas, ese será o meu placer. Tanto dano me fixeches, mais non queda por facer e agora vas a pagalas, ese será o meu. E vai ter aí, xa podes marchar, que unha miña vida che volvo a falar, che volvo a falar, che volvo a falar, vai ter aí, xa podes marchar. Benvidos a todas e a todos a este festival, o 11º Festival de Música Tradicional da Banda de Gaitas do Concello de Forcarei. Benvidas as autoridades presentes, presidente da Diputación, secretario xeral da Industria, Belén, a alcaldesa e os concelleiros do equipo de goberno. Ben, hoxe non é un día calquera, hoxe celebramos música, tradición e memoria. Por qué? Porque vamos celebrar un camiño compartido. Este festival chega nun momento moi especial porque coincide co 20 aniversario da Banda de Gaitas do Concello de Forcarei e levamos 20 anos de música, 20 anos de aprendizaxe, 20 anos levando o nome de Forcarei e da terra de Montes en Galiza alá por onde imos, e ao longo deste tempo a Banda de Gaitas pois estivo por moitos sitios. Foi un proxecto que naceu no ano 2006, inspirado na nosa terra e polo legado de Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Souteiro. Na actualidade, a nosa banda conta con 50 músicos e máis e músicas formados na súa propia escola, converténdose nunha canteira viva en un exemplo de compromiso coa conservación e difusión da nosa cultura. Nestes 20 anos, a banda levou a súa música por escenarios de Galicia, de España e tamén do ámbito internacional. Non olvidemos o Festival Intercéltico de Lorient, o Festival de Ortigueira, as actuacións en Italia. Ademais, compartiu escenario con artistas e formacións de referencia na música galega. Pero este aniversario non mira só cara atrás, sino que tamén mira cara adiante. Porque moi pronto a Banda de Gaitas de Forcarei emprenderá unha nova viaxe dentro do proxecto Camiños Atlánticos, de Pontevedra a México. Un proxecto cultural e turístico que levará a nosa música tradicional ata México para atender unha ponte entre Galicia e a diáspora galega, entre a memoria da inmigración e a emoción do reencontro. Porque hai camiños que se percorren a pé e hai outros que se percorren coa música. E antes desta viaxe, comenzamos aquí, neste escenario. Abrimos telón. Que a pesar da xente asustada que tes, non sabemos, e o que teres todos, pois quiso acompañarnos neste día tan especial e compartir unas palabras con nos. Por favor, Luis, podes subir? Bueno, moi boas tardes a todos e a todas, querida amiga alcaldesa e compañeira, diputada Belén, Valentín García, secretario de Veciñas e Veciños, e os verdadeiros protagonistas que son os que están hoxe a miñas espaldas, todos os que van a participar deste festival. Eu quero agradecer o convite para estar aquí en Soutelo, en Forcarei, un día importante. E cando entraba, se me viña a cabeza se eu tivera que definir, seguramente que coincidides comigo, nestas terras en toda a provincia, cal sería a banda sonora? Sería a dunha banda de música, a dunha banda de gaitas, como esta excelente que temos aquí en Forcarei, que eu quero darlle os parabéns polo 20 aniversario, pola labor fundamental que fan para preservar
a cultura, a música tradicional, por dinamizar a vida social en concellos como son Forcarei, concellos de reto demográfico. É dun ano que, a parte do aniversario, participan dese proxecto, dese gran proxecto, Camiño Atlántico, que os vai a levar a México, donde nós como Diputación, en colaboración tamén ca Xunta de Galicia, puxemos o noso grau de area para poder entrelazar os lazos cos nosos irmáns que están ao outro lado do Atlántico e tamén difundir a nosa cultura ali, donde hai moitos irmáns, moitos veciños, seguramente de Forcarei, que comentaban tamén que eso este ano, o ano falan de outro destino non menor. Eso tamén é difundir o nome de Forcarei, é difundir o nome das Rías Baixas por todo o mundo. Por tanto, non podemos estar máis que agradecidos nesa axuda que nós, que digo nós, para o plural, Consellería de Cultura, o sea que representada por Valentín, e nós como Diputación non é un premio, é un aplauso por toda a vosa labor, ese traballo que realizades no día a día tan importante e nos momentos máis importantes da nosa vida sempre hai unha banda de música ou unha banda de gaitas, e esa ilusión desde o momento en que estades a ensinarlle os cativos a tocar un instrumento, a realizar un festival como este, ou facer que vivamos experiencias únicas. Do primeiro, un nunca se olvida. Eu nunca me olvidarei que hoxe, aquí, na entrada, puxen por primeira vez unha monteja. Así que, remato como empecé, dándovos as grazas, os parabéns por todo este traballo que estades a realizar, a dirección, que sempre están aí insistindo, nós, se estamos desde a Diputación apoiando, sí, máis que nunca, as bandas de música de gaitas, e, na parte de Forcarei, ter que escoitar a alcaldesa pedindo para que apoyemos as bandas de Forcarei. E logo, a parte de Bidueiros, cando era das primeiras persoas que me falou, tedes que sacar unha liña de axudas para instrumentos e vestiario. Raca, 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 eso foi unha realidade o ano pasado que se vai a ter continuidade. E reafirmar o noso compromiso ca música, ca cultura, ca tradición, e pedirvos o que xa sabedes o que vais a fazer aquí, a disfrutar deste concerto. Moitas grazas e boa tarde. Imos abrir este festival con un grupo que representa a esencia da música tradicional. Luz de Queicó. Luz de Queicó é unha formación que bebe directamente da tradición e mantén vivas melodías que forman parte da nosa identidade colectiva. A través do seu traballo recuperan e interpretan pezas que seguen emocionando hoxe con toda a súa voz. Van a interpretar as seguintes pezas: Mazuca da Ermida, de Fiandola; Anxeriz, tradicional, de la Porfía; Paso Doble de Mortiquián, que está inspirado nunha das grabacións feitas por Gustav Königsson en Galiza no ano 1965 en Buxía, a 2 veciños de Mortiquián. E despois, por último, van a interpretar Llovendo nos ojos negros, tradicional chilena, de un torero. Recibímonos con un forte aplauso.
non é unha peça tradicional galega, é tradicional chilena, pero bueno, hai algún grupo xa que fixeron unha versión dela, e nos, hai un grupo que se chama Muito Bello, que escoitamos e gustamos tanto, e bueno, fixemos a nosa versión. O retrouso, supoño que o máis bello non, pero novos, supoño que sabedes todos. Mas yo quisiera más que amo yo. Vamos, escoitaste, non? Vale, pues, entonces, hai que cantar isto noso, vamos. Sí. Bueno, que este grupo non ten 20 anos, que é casi de recente creación, pero bueno, quería dar un forte aplauso
Porque todos os sábados pola mañá é increíble que a maior parte deles está aquí todos os sábados para ensayar. Unha cousa que non funciona é porque hai xente comprometida coa causa. Este é o caso. Entón, un forte aplauso para estes maravillosos músicos. Por máis de 15 anos de trayectoria, formaron por músicos profesionais unha ampla experiencia en escenarios. O seu repertorio recorre estilos moi diversos, desde bandas sonoras ata música contemporánea, creando espectáculos dinámicos e cheos de sensibilidade. Nesta noite acompáñanos neste festival e tamén formarán parte do proxecto Camiños Atlánticos na viaxe a México. Hoxe interpretarán El último mohicano, de Trevor Jones e Edelman, Camino de Santiago, de Carlos Núñez, e Bailando con Rosiña, de Carlos Núñez. Un forte aplauso para eles.
anos de historia, chega agora o momento central desta película, que é a actuación da Banda de Gaitas de Forcadell xunto con os teclados. A Banda de Gaitas do Concello de Forcadell é hoxe moito máis que unha agrupación musical. Ao longo destes 20 anos converteuse nun proxecto colectivo vivo capaz de abrir camiños, sumar persoas e facer da música un espazo compartido. Soubo ofrecer unha proposta creativa, participativa e accesible, porque teñen cabida persoas con distintos intereses, idades e sensibilidades diferentes. É tamén un proxecto que favorece a convivencia, que fortalece os vínculos entre xeracións e que converte a música en un lugar de creación, colaboración e aprendizaxe compartida. Todo isto sin perder nunca a súa esencia, o amor pola tradición e respecto a nosa cultura, e a vontade de seguir facendo soar Galicia desde Forcadell cara ao mundo. A unión destas formacións dá lugar a un espectáculo no que a tradición e as novas sonoridades dialogan sobre o escenario, construindo unha proposta artística potente, emocionante e moi representativa do momento que vive a banda neste 20 aniversario. Nesta parte do concerto escoitaremos Marcha do entrelazado de Allariz tradicional, Vientos del Norte, dos Ismaels Agüero, Noites de Luana Praia, de Ernesto Campos, Mar Adentro, de Alejandro Amenábar, Highland Cathedral, tradicional escocesa con arranxos, José Manuel López, a Rianxeira, que é tradicional, e Cielito Lindo, que é tradicional mexicana, os arranxos de David Villas. Abrimos, por favor. Van a representar o futuro da nosa banda de gaitas. Xóvenes, non tan xóvenes, que empezan con ilusión, esforzo e respeto polas nosas raíces. Comenzan un camiño apaixonante. Pedimos un forte aplauso para animalos no seu primer paso sobre o escenario coral. Eles son Laura García, pandeireta, Cachafeiro, agora. John Henderson, gaita. Van a interpretar agora o entrelazado.
especial contamos tamén cunha voz que engade emoción, sensibilidade e presenza escénica ao espectáculo. Silvia Ferrer. Silvia Ferrer é unha cantante asturiana de nacemento pero rianxeira de corazón. Tras 16 anos no mundo das verbenas, inicia unha nova etapa con Rol Casal, coa grabación de 3 discos e xira por toda España. Unha voz versátil que vai da copla e os boleros da música galega, Silvia Ferrer Trío, fusionando jazz coas súas raíces musicais. Deste traballo xorde o musical Unha noite de amor con Lela, e posteriormente Verbenas en Folca, que continúa xirando polo país con bandas de música. Recibamos con un forte aplauso a Silvia Ferrer. Me embruja el murmullo del río y del monte, con lluvia de mayo me quiero mojar. Voy a correr como el lobo en la noche, puedo sentir toda tu inmensidad. Me guía la luz y un rayo de luna, la clara del alma al amanecer.
Unha cousa. Tens que ir comigo un momentinho aquí. Un momentinho, Uns segundos. Esperad, Un cadiano. Ay, güey. No manches. ¿Cantamos juntos? Sí. Se me pegó esta de mariachi. Voy a dejar ahí, por favorito, no me queda, Estamos llegando ao remate deste 10º Festival de Música Tradicional, pero non ao final do camiño, porque hai momentos que merecen ser lembrados. A nosa banda de gaitas cumpre 20 anos de música de aprendizaxe, de amizade e emocións compartidas. Detrás de cada actuación hai persoas que fixeron posible este camiño. O que ides ver a continuación é un resumo da nosa trayectoria, un anaco da nosa memoria e, sobre todo, unha homenaxe a todas as persoas que formaron parte desta familia. Deixadevos levar por estes 20 anos de música. Imos poñer un vídeo.
estamos de aniversario, quería dedicaros unhas breves palabras, porque hoxe é un día moi especial. A banda de gaitas de Forcarei está de aniversario, e como mestres, tanto Manuel Otero como Manolo Vidoeiros, queremos aproveitar este momento para darvos as gracias de corazón. A todas e todos os componentes que formades e formastes parte desta familia, grazas polo voso compromiso, pola vosa entrega e polo voso amor que lle poñedes á música e á nosa terra. Sen vos, nada disto sería posible. Queremos lembrar tamén as persoas que estiveron na orixe de todo isto. Esta banda non se entendería sen o impulso inicial de David Raposeiras e Javier Alba de Alberto, que puxeron a primeira pedra deste proxecto que hoxe celebramos con orgullo. Ao longo destes anos, levastes o nome de Forcarei a escenarios inesquecibles, deixando pegada en cada un deles. Como non lembrar o noso paso polo Festival Intercéltico de Lorient, ese escenario internacional que nos fixo sentir tan grandes, ou a maxia vivida no mercantil de Natal del Populi de Robledo. Tamén quedan para sempre na memoria actuacións tan especiais como a derradeira noite do Festival Celta de Ortigueira, onde fixeste vibrar a milleiros de persoas. Os concertos en lugares como Santander, Granoller, Madrid, Portugal, levando a nosa música máis alá das nosas fronteiras. Non podemos esquecer tampouco momentos únicos na nosa casa. Os concertos con grandes bandas do país, como a Banda de Música Municipal de Santiago de Compostela no Auditorio de Galicia e na Praza da Quintana, a Banda Municipal da Coruña na Festa de María Pita ou a Banda Municipal de Pontevedra no concerto da Doutra Galega celebrando o Teatro Principal. Ao longo deste camiño tamén fomos creando e compartindo proxectos propios como o espectáculo Xol de Arneira, no que tivemos a sorte de colaborar coas bandas de música de Silleda, Meaño, Merza, Oleiros, entre outros, tecendo lazos e facendo medrar a nosa cultura en conxunto. Así mesmo queremos destacar a labor de organización do Festival de Música Tradicional que levamos a cabo cada ano, nos que contamos con mellores coros e grupos de baile galegos, convertendo Forcarei nun punto de encontro imprescindible para a nosa cultura. E, por suposto, aquel ano 2019 inesquecible, co Compostela Trad Fest na Praza da Quintana no espectáculo Os Camiños do Breogán, coa banda de Silleda e a honra de abrir o Festival Intercéltico de Lorient na súa edición adicada a Galicia, acompañados de artistas como Suso Bahamonde, Abraham Cupeiro ou Begoña Lorenzo, acabando un reconhecimento dun público entregado. Todo este traballo que hoxe tamén reconhecido por medalla de ouro de Amigos da Terra de Montes pola nosa trayectoria, un orgullo que queremos compartir con todas e todos vós. Pero máis alá de todos estes grandes escenarios están os ensaios, as viaxes, as risas e os momentos compartidos. Está o esforzo silencioso de cada un de vós, que é o que realmente fai grande esta banda. Queremos facer un agradecemento especial á directiva polo traballo que fai e as familias, polo seu apoio constante e pola confianza en nós. Tamén queremos agradecer porque sin elas sería imposible levar a cabo estes proxectos como vistes tan grandes como son o Concello de Forcarei, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia, porque o seu apoio é fundamental para levar a cabo estes proxectos. Grazas por cada nota, por cada paso e por cada emoción compartida. Grazas por manter viva a nosa tradición e por facer desta banda algo máis que música, unha verdadeira familia. De vivir a Belino non cabe a menor duda de que se sentiría orgulloso de que os brotes máis novos do árbol que plantou deron os seus froitos. Parabén a todos, a banda só de vós, e a mellor ainda está por medio. Bueno, pois vamos tocar a última. Esperamos que vos gustara. Un par de semanas imos a México con estes grandes mestres que nos están acompañando
creo que vai ser un proxecto, un concerto moi bonito, creo que vai gustar, levamos moito tempo traballando arreo para facer algo digno que represente a nosa terra e seguro que vai gustar. Sin máis, vémonos nas festas ou nos concertos. Moitísimas gracias.
Wait. Nunca me desespera, espérate. Ay, no va a ser una asturiana, pues si me llevo el gorro. porque siguen vivas en cada xeración, en cada escenario, en cada novo camiño. Ata o próximo ano. Que 3000 demos te eleven y otros te carguen contigo. Por facerme tanto dano, por xogar tanto conmigo. Por facerme tanto dano, por xogar tanto conmigo. Ainda vayas que non volvas desaparecido sellas. Ainda vayas que non volvas desaparecido sellas. De noite parten as pernas, pola mañan te arrabeas, pola mañan te arrabeas. Tanto dano me fixeches, mais non queda por facer e agora vas a pagalas, ese será o meu placer. Tanto dano me fixeches, mais non queda por facer e agora vas a pagalas, ese será o meu